Benvides a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Comezamos. Que tal, Iria? Como estás? Que tal? Canto tempo? Canto tempo, non? Había 48 moitísimo que non horas, nos viamos. verdad? Menos mal que nos gusta vernos e que non nos cansamos. Sí, menos mal, menos mal. Bueno, despois de tanto musicote do martes, chegamos hoxe, cun tema totalmente diferente. Sí, sí. Bueno, a mí é un tema que me fascina. Mm. Entón, é como de todas maneiras non é totalmente diferente e non, porque o álbum de Sí, Berto tamén tiña así unha parte que era máis, aeroespacial que podía estar relacionada co que vamos falar hoxe, non? sí, falaba moito ou bueno, estaba moi no aire a gravidade, non, no disco. Sí, sí, sí. Mira, Ben. están por aí xa no chat, está a Nira. Que tal? Mm. Boas. Ben, Hola, que pois tal? para non facer esperar moito ao convidado, se Ujú. queredes vamos introducindo o tema e vamos, máis que nada, primeiro de nada, falando do noso patrocinador, que como vedes aí abaixo é Puntogal, e sempre vos recordamos que por que é boa idea, se tedes un proxecto online, ter o dominio Puntogal. En Ujú. primeiro lugar, porque identifica o teu contido e o teu público, porque os buscadores atopan mellor os contidos nas webs e protexe a túa marca diferenciándoa do resto. Ademais, axuda a proxectos que se fan no país e na nosa lingua, como pode ser este, tamén outros proxectos, como por exemplo o podcast Café Derby, Ujú. os premios spin-off dos que falamos outro día, Ujú. e, por último, e máis importante, o dominio é noso, é galego. Así que animamos todo o mundo a marcar un dominio.gal se tedes algún proxecto en mente. Efectivamente. Ben, pois hoxe, como sabedes e como podedes ler aí no título do directo, imos falar sobre este libro que temos por aí, que tamén aparece aí na biblioteca de Iria, que é Introdución ás relatividades de Einstein, de Ramón Vilalta López, e da colección Básicos Ciencia de Xerais, que, como sabedes, estamos facendo unha colaboración con eles que consta de ir falando cos distintos autores desta colección. Falamos con Daniel Soutullo sobre historia do ADN. Eh, non sei, Iria, se queres comentar algo sobre estes directos ou se xa pasamos directamente Bueno, a... nada, a ver, dicir Mm, que moitas gracias tamén a Xerais, que a min o feito de facer unha colección de divulgación científica mm. xa me parece en sí mesmo unha aposta superinteresante. Sí, sen dúbida. Eh, bueno, claro, agradecemos tamén moito que quixeran colaborar con nós, pero aínda que non quixeran colaborar con nós, só o feito de que está a colección e que está unha colección de divulgación científica en galego, Mm, pensamos que xa é, pois a verdade, unha achega á cultura do país que merece recoñecemento. está claro. E Sí, ademais que está guai moi facer isto, importante. porque moitos destes libros, pois saíron xa hai tempo, ou, bueno, hai igual un par de anos, Sí. ou saíron durante a pandemia, e creo que a min dá a sensación de que pasaron un pouco desapercibidos. Sí, este libro, de feito, se non me equivoco, é do 18, a primeira edición, e sí, a min pareceme que estamos facendo, pois, un labor importante de divulgación dunha colección que consideramos que está moi ben, que todos os libros dos que estivemos falando ata agora, dicía antes o de Daniel Soutullo de Historia do ADN, tamén o de Universo Matemático Ujú. de Antón Labraña, entón é moi interesante que a xente os coñeza, non? Que non queden aí como unha colección máis, porque considerábamos, e así llo dixemos a Xerais, que era unha colección moi interesante para todos os públicos, tanto para a xente que está estudando na ESO, no bacharelato, como o público xeral que se queira interesar polos contidos de ciencia, como pasa moitas veces que aquí no público de Balea Vermella. Así que, nada, sen máis, se che parece, ir introducimos entón o tema sobre este libro. Pois veña, dale. E e non facemos hoxe este directo por casualidade, hoxe que é 25 de novembro, porque tal día como hoxe, o 25 de novembro, pero de hai 106 anos, en 1915, Albert Einstein publicou ante a Academia Prusiana de Ciencias a teoría da relatividade xeral.
que é a continuación da teoría da relatividade especial, que presentara xa 10 anos antes, no 1905. E aproveitando a efeméride, pois imos conversar con Ramón Vilalta López sobre o seu libro Introdución ás relatividades de Einstein, que, como decíamos, é da colección Básicos Ciencia de Xerais. E tamén temos que dicir que ao final do directo, como estaba xa no noso Twitter, imos resolver ese sorteo que temos para que poidades gañar un dos tres exemplares deste libro. Así que nada, lembrade que aínda podedes participar ata o final do directo, podedes ir aí ao noso Twitter e facer retweet, simplemente con iso, con que nos sigades as Xerais e retuitedes o chío, pois xa entrades no sorteo. E ao final deste directo, como decía, resolveremos. Así que imos falar xa con Ramón e comentamos xa con el este estupendo libro. Hola Ramón, que tal? Boa noite. Hola, que boa tal? noite. Boa noite. Que Bueno, tal, Ramón? benvido a Balea Vermella, é un placer para nós poder contar contigo esta noite e falar deste estupendo libro que tanto a Iria como a min teño que dicir que nos gustou moito e que foi, pois, un pouco unha sorpresa porque era todo o contrario que estivemos lendo dos dous anteriores. Sí. Falamos con Antón sobre matemáticas, falamos con Daniel sobre bioquímica, sobre enxeñería bueno, non me vai salir agora a palabra. Bueno, enxeñería xenética. Enxeñería xenética e hoxe imos falar sobre física. Sí, ademais que a relatividade é un pouco como o tema estrela de divulgación, non? Sí. É o que nos gusta a todos e a todos nos chama a atención, así que eu creo que é un tema particularmente difícil, pero agradecido ao mesmo tempo. Efectivamente. Sí, efectivamente é un tema difícil, sobre todo, bueno, a física faise difícil en xeral, non? Eu estou xubilado, fui un profesor moitos anos e sempre fui moi crítico. Temos un problema de como facer, non? Achegar a física aos máis novos. Sempre fui moi crítico co sistema en canto a forma de que está organizado, non? Eu veño de Uruguai, vamos, que me formei en Uruguai hasta casi a carreira. E teño un concepto, digamos, o sea, teño sempre como moi presente, non mirar, compararme con outros lugares, non o sistema, non? E aquí se entra moi tarde en certas cousas, moi cedo en outras, de forma que non lle dá tempo a xogar, os rapaces non poden xogar ca física, ca ciencias en xeral, non? Metenlle de repente uns contidos matemáticos aí tremendos. Quero dicir, hai moitos problemas e todo eso é non sei como dizer, un fondo de escenario que está aí e temos todos, non? Entón, a chegarse a estes temas sempre se fai árido e sona que é algo tremendo, non? Cando non debería serlo, non? Evidentemente. Completamente de acordo. Ben, vou presentar un pouco a Ramón para quen non o coñeza. Antes que nada, decir que a miña sensación como alumna, que a mí me gustaba moito a física no instituto, era que é como que se dá pouca preeminencia o que era o contido máis teórico, se cadra, máis o que diste, no? De razonar sobre a física ou xogar coa física, era moito o peso da matemática e das operacións matemáticas e de resolver problemas, no? Cando ás veces eu creo que non había moitas veces un entendemento profundo do que estabas facendo, ou polo menos eu sentío así. No, eu en COU, eu ainda fixen COU, resolvíamos órbitas xeoestacionarias, no? Pero non tiñamos un concepto claro do que era, por exemplo, a teoría da relatividade, non? Ninguén nos explicou a teoría, digamos, de xeito un pouco máis divulgativo, non? Antes de meternos en matemáticas máis complexas. Eu creo que iso é unha eiva do sistema de ensino tal como está montado. Pero, ben, decías antes que eras profesor, non? Creo que, ademais de profesores, doutor en física e catedrático de física e química, fuches coordinador dun dicionario de química e doutro de física. E, ademais, é autor de varios libros como Astronomía práctica e outras cousas ou Funciona, todo vai. Hoxe falamos con el sobre introducción a relatividades de Einstein, así que son, polo menos, xa 3 títulos máis, non? A parte desta modesta presentación que acabas de facer de que es profesor xubilado, non?
Bueno, hai algúns cantos máis. Hai un sobre unha luna azul de astronomía, outro luna azul de cosmoloxía, acaba de sacar un sobre o Big Bang, o modelo do Big Bang, a estación do universo, o sea que, bueno, hai cosas, pero bueno, máis alá diso, Poderíamos son decir doutor en profesor, química, quería divulgador... aclarar que son Doutor doutor en en química, química. non en física. A física foi a miña pasión de sempre, de feito, Perdón. tan pronto me metín na ensino, me metín na astronomía e fun polo camiño da astronomía e da física, pero bueno, eu son doutor en química. Sí, dicen, doctor en química, catedrático de física e química. Dicen mal. Exactamente, sí, eso sí, Sí. así es, sí. Vale, mira, están preguntando por aquí se te formaches en Uruguai por ser de familia emigrante ou acabou aquí por outras causas. No, son de familia migrante, son da quinta provincia galega. O que pasa que, claro, teño un bagaxe aí cultural forte, non? E reivindico moito certos valores colectivos que alas quen coñeza de que vai un pouco o tema de Uruguai, a historia de Uruguai, pois sabe, non? Esa colectividade, esa idea do público como un valor esencial, non? Sí, sí. Sí. E decía por aí Gonzo Mordor tamén, se a máis desta colección de Xerais se coñecedes algunha máis. O de esqueciches a Xavier Cid non sei exactamente a que se refire, porque xa é de hai uns minutos. A verdade, se o queres aclarar, Gonzo, pois agradecémoscho, porque non sei a que te refires. O da outra colección deste tipo, a min non me soa. O sea, como colección de varios libros, polo menos aquí no país non coñezo. Non sei, vos, Iria, Ramón, se coñecedes... Creo que Galaxia ten algún título de divulgación científica, pero non sei Sí, se pero, colección como tal. claro, ¿no? colección non sei, non... Si tanto como coleccións, home, hai algún libro aí, dos que comentaba eu, en Bahía, por exemplo, edicións, hai algúns Sí, libros, pero bueno, son libros que pode haber 3, 4 en cada editorial, claro, podemos citar algúns editoriais, xa digo, pero sí. coleccións así, como Básico Ciencia, que é unha aposta non seria por ter un corpo non científico aí sobre pensamento, ademais, non? Sobre divulgación, non coñezo eu. Mira, e despois, además, Xerais ten esta outra. Ah, sí. Este outro que é así como máis enfocado, se cadra para rapaces máis pequenos, que tamén está dentro de Básico Ciencia, que é así máis tipo... Como tipo cuaderno, estes molame moito. Estes tamén podíamos facer algún, que son así como máis, pois eso, máis dirixidos ao público máis novo, ¿no? pero que tamén están dentro da colección de Básico Ciencia. Como vedes, é outro formato, ¿no? É un formato como máis juvenil e máis divertido. Pero eso, non sei se te referías a esta, Gonzo. O sea, si estabas pensando nesta outra colección que tamén está dentro de Básico Ciencia. Sí, non sei, di o dos entrevistados, supoño que se refire Claro, de Xavi. referíase a outro libro de... Pero non me soa que Xavi sacara ningún libro relacionado con física. Non sei se é simplemente entrevistados que falaron aquí no directo, pero xa che digo, non sei. Imagino que di o de Xavi, porque como Xavi é físico, pois por iso. Pero eu penso que os convidados dos que falamos, Gonzo, foi basicamente relacionados con isto, coa colección Básicos Ciencias. Falábamos de Antón Labraña e de Daniel Sutullo, que foron os anteriores. Pero bueno, non sei. Claro, Xavi falou de física, pero falou de física dentro do seu... Di aquí tamén Lovelace que a miña sobriña regaláronlle un de Científicas Galegas dunha editorial pequena e non lembro agora. Bueno, pois imos entón xa a meternos directamente neste magnífico libro de Ramón, que hoxe imos intentar debullar un pouco e falar sobre estas relatividades de Einstein, non, Iria? Sí. A ver, eu creo que o que máis nos interesa a todos a relatividade. E, en primeiro lugar, vamos poder viaxar no tempo? A pregunta estrela, non? Casi sempre cando se entra na relatividade nos preguntámonos isto, non? Existe moi viaxe no tempo, podemos viaxar no tempo? Bueno, como comento no libro, efectivamente, a resposta é sí, por suposto, non? É máis, non podemos deixar de viaxar no tempo. En este momento, agora, se esperamos unha hora, estaremos unha hora no futuro, non? O sea, é cuestión de esperar nada máis, non? Estar sentados e esperar esa hora, non? O tema é, claro, todos sabemos que cando facemos esa pregunta non queremos decir isto. Evidentemente queremos decir si podemos adiantarnos no tempo, non? Si, por
Por exemplo, podemos aparecer dentro de 4 anos, novembro do 25, por exemplo, pero que para nós corre un ano nada máis. O sea, en pouco tempo aparecer ali. O sea, eso sería basicamente un viaxe no tempo, ¿no? Como que podemos ver nas películas de ciencia ficción. E tamén a resposta é sí. Efectivamente, a resposta é sí. O que pasa que temos, efectivamente, que facer un construto mental para chegarnos a entender como narices podemos conseguir eso, ¿no? Claro. E, lamentablemente, tampouco podemos facer en este momento físicamente, tecnolóxicamente, nós, ¿no? É un problema de escala. Evidentemente, é un problema de pensade, por exemplo, que bueno, a forma de facelo, vou desvelar os secretos xa, é movéndose. O sea, o movimento, cada vez que nos movemos, viaxamos no espacio e no tempo. É cuestión de que velocidade nos movamos, viaxaremos pois máis no tempo ou non, non? A cuestión é que é un problema de escala, como decía. Si imos a 1000 km por hora, que é unha velocidade considerable, un avión comercial, non? E facemos un voo transatlántico, que sei, Madrid-Chicago, a 1000 km por hora, 10 horas. Pois viaxaremos no tempo en esas 10 horas 10 elevado a menos 8 segundos. É dicir, para que vos dades unha idea, colledes un segundo e divídelo en 100 Non millóns. nos vale, ¿no? Para o propósito Ese é o que viaxamos, non? Obviamente non o percibimos, non está na nosa escala, non? Entón, cotidianamente, pois non, imos supoñer que non. Pero realmente sí o facemos. Outra cosa é que non o podamos detectar, ou debería decir non podíamos detectalo, porque agora cos reloxos atómicos temos precisión moito máis alá, unha millonésima de eso incluso, o sea, chegamos a 10 a menos 14, non? 0,13 ceros e 1, non? O sea, entón empezamos a vislumbrar isto. Hai 100 anos non tenía ningún sentido nin plantexalo porque non íbamos a medir isto, non? Bueno, sí, tiña sentido adiantarse, como Einstein, se hai adiantado, pois non, aí está o tema. E por outras cuestións tamén chegou a isto. Pero o certo é que, bueno, o tema de escala é algo que empezamos a vislumbrar agora, e agora o vemos en partículas, efectivamente, nos aceleradores de partículas, vémoslo nos astros, cando estudiamos os astros vemos esos efectos, cando enviamos un satélite aos GPS, cando usamos o móvil para situarnos, estamos usando uns satélites que hai que facer correccións todos os días, porque hai problemas de viaxe no tempo, o sea, de desfases temporales, ¿no? Los satélites a velocidades en que se mueven, ¿no? O sea, que sí que empezamos a vislumbrarlo, pero nosos sentidos non están preparados para isto. Estamos agora, digamos, poñéndonos un pouco esa nova visión, ¿no? De unha nova realidade que está aí. E empezamos a toparnos con eso, que agora sí é importante. Hai 500 anos, un segundo non tenía maior importancia para ninguén. Os reloxos non medían segundos, non tenían maior interese. Non? Hoxe en día medimos milisegundos, vamos, o sea, calquera móvil un pouco sofisticado marcache décimas de segundo, centésimas de segundo, non? Entón, sí, a mí isto é unha cosa que me parece bastante flipante, que cando falas de teoría da relatividade, parece que é unha cosa como moi teórica, pero que nunca ninguén vai poder percibir no plano práctico, ¿no? E, en cambio, todos levamos un furulómetro no peto que realmente funciona con ecuacións relativistas, porque o GPS de calquera móvil necesita correccións relativistas. Correcto, sí. O sea, isto para min é un argumento moi potente, ¿no? Para explicarlle a xente como funciona a ciencia, ¿no? Que un señor hai 100 anos pudese prever algo que só 100 anos despois somos capaces de detectar e de utilizar. Claro, falo do gran público. Obviamente, os científicos en aquela época xa había motivos polos cales meterse nisto, non é que Einstein de repente se lle ocurrira, non? De feito, había unha controversia, había contradiccións entre partes da física e Einstein o que veu a resolver foi esas contradiccións. Había unha rama que era a mecánica clásica do século XVI, XVII, de Galileo e de Newton, falo. E de Newton. E había unha contradicción entre esa mecánica e o electromagnetismo, que era outra rama forte da física. E unhas e outras decían cosas diferentes sobre a velocidade da luz, por exemplo. Non? Este o que veu foi a resolver esas cuestións, non? Basicamente. Non? Si vos parece, explico un poquinho o meollo da relatividade, da razón da relatividade. Perfecto. O que decías agora, Ramón, de feito, é un pouco como comeza o teu libro, non? Que faz un percorrido ata chegar a ese punto no que Einstein consegue resolver isto. Faz ese percorrido por diferentes personaxes como Galileo, como Newton, como Copérnico. Falase de, bueno, o da
o escocés, non me sai agora, Maxwell, non? Maxwell. Maxwell, Ujú. ata chegar a Einstein. Entón, non imos profundizar moito sobre iso. A xente que queira ler o libro e a quen lle toque, como decimos no sorteo, poderá ler o libro completo. Esa introducción é fantástica. A min gustoume moitísimo porque lévate moi polo carreiro ata chegar ás relatividades e está moi ben. Entón, se che parece, Ramón, sí que nos metemos directamente nos traballos de Albert Einstein, e tiñamos por aquí apuntado que ao principio, cando decíamos o da efeméride de hoxe, do 25 de novembro, pola relatividade xeral, previamente no 1905, Einstein o que fai é publicar 5 traballos que son a base da relatividade especial ou restrinxida, e que, digamos que revolucionan o mundo da física. E ademais, éntrase directamente no que se coñece como física moderna. Entón, cales foron estes 5 traballos que publica Einstein e que son esa base para a relatividade especial? Sí, bueno, non todos estaban relacionados ca relatividade especial. Ujú. Son 5 traballos, pero, bueno, son do máis disperso, non? E variado, non? Para non ser un académico, era moi prolífico publicando cousas e facendo cousas, non? El, pois xa veremos, a mellor, ademais del, tiña aí unha compañeira que Tamén. era unha persoa moi activa no tema, non? Pero, bueno, basicamente en 1905, efectivamente, o ano miracoloso que chaman, o annus mirabilis, non? Ujú. Publicou, vamos a ver, en marzo comenzou explicando o efecto fotoeléctrico, un efecto moi, é unha cuestión técnica, pero foi polo que lle deron o Nobel xustamente no ano 21, non? 16 anos despois, deron o Nobel por este traballo, nada que ver ca relatividade, non? A relatividade entón aínda era algo moi lonxano para a comunidade científica tamén, aínda que xa digo, viña a solucionar problemas que eran evidentes, que estaban aí. Entón, presentou unha explicación do efecto fotoeléctrico, que era algo que os científicos coñecían. Bueno, cando unha plancha metálica chega luz, emite electróns, non? E non sabían por qué. Entón, bueno, pois Einstein veu a decir que a luz estaba feita de partículas, non? E chamou fotóns, e entón, eso foi un traballo que en si mesmo xa merecería pois certa zona científica, non? O mes seguinte publica a tesis do doutoramento, unha tesis que para os químicos é importante porque permitía, aplicando unha teoría coñecida, a teoría cinética, ao movimento das partículas, permitía medir o que se chama o número de Avogadro, un número que en química, os que estudiaron química, se sonará, ese número de partículas que hai en un mol, un rollo, ¿no? Que non me conta ahora. Pero Einstein meteuse en ese campo. Ao mes seguinte, marzo, abril, maio, meteuse a explicar o movimento browniano. Que eso tan raro? Bueno, pois se vedes un feixe de luz, un haz de luz cando entra pola ventana esos días de sol que tes todo pechado e entra unha rendixiña nada máis, non? E entra un rayo de luz, veredes cousas que se moven aí na luz, nese rayo de luz, pois eso se move porque está empuxado polas moléculas e os átomos que se moven, non? No aire, non? Bueno, pois ese movimento se pode estudiar estadísticamente, fixo Einstein, non? E esos dos últimos traballos eran moi importantes porque eran a confirmación definitiva da teoría atómica, o sea, de que os átomos existían, non? O sea, fixadevos que cousa tan diversa con nada que ver ca relatividade, o sea, iban por outro lado, non? E por fin, en xuño, efectivamente, publica o primeiro traballo, o primeiro artigo que ten que ver ca relatividade restringida ou relatividade especial, non? En xuño. Efectivamente, saca un primeiro traballo onde plantea simplemente dous postulados que son moi evidentes, que a velocidade da luz é igual para todo o mundo, o sea, da igual que te mova, que non te mova, que fagas o que queres, a velocidade da luz sempre vai ser a mesma. Non é como outras velocidades do son ou de outra cousa, que todo o mundo pode entender que, bueno, porque se poden, digamos, sumar ou restar, non? Se houve un tren a 100 km por hora e o tren vai a 200, pois en total vou a 300 respecto á estación, por exemplo. Bueno, a luz non se suma ni se resta, a luz sempre vai respecto a todos os observadores a mesma velocidade. E, por outra banda, que non hai sistemas privilexiados, sistemas inerciais privilexiados na mecánica. Na mecánica, decía Galileo, e Einstein decía na física. Toda a física, da igual que sexa a rama que sexa, non hai ningún sistema privilexiado. Non podemos distinguir se algo se move ou está se move con velocidade constante ou está en repouso con ningún experimento da física, non? Bueno, pois con esas dúas cousas que parecían moi inocentes, saca dai todas unhas situacións que o tempo é relativo, o espacio é relativo, as simultaneidades
está en problemas, non existe a simultaneidade como tal, solamente existe a simultaneidade en un aquí e agora concreto, pero nada que ver con outras cousas, non? E logo en setembro remata a faena con outro artigo sobre tamén a relatividade, non? A famosa ecuación de E igual a m por c ao cuadrado, non? Eso, todo o mundo lle sonará, é un icono da ciencia, sempre que queren poñer unha ecuación nunha Sí, encerada sí. aparece, non? E igual a mc cuadrado, non? Que remata un pouco a relación entre conversión de masa, de materia e enerxía, digamos, de Enerxía. alguna forma, non? Foron 5 traballos realmente de peso, non? O sea, foi un ano realmente asombroso, non? De creación, non? De creatividade. Falábamos, isto do que falábamos é a teoría da relatividade especial ou restringida, pero no 1915 aparece a teoría xeral da relatividade. Entón, gustaríanos que nos explicaras un pouco que novidades introduce respecto da especial e cales son un pouco os principios básicos desta teoría. Sí, bueno, vamos a ver. Aquí xa hai que entrar en materia e sabes que no libro uso unha estrategia que me sinto cómodo, que usa Sí, a sí, sí. historia, non? Eu creo Sí, que sí. cada un de nós aprende as cousas progresivamente como aprendimos en conxunto todos os humanos, non? Entón, por eso sempre, casi todos os traballos que fago para explicar algo concreto, me meto na historia ou non, dende o máis intuitivo ata o que é menos intuitivo, non? Entón, claro, entrar así a golpe é moi complicado. Pero, basicamente, é decir, mira, acabo de decir que a relatividade restringida tiña que ver con sistemas que ou están en repouso ou se moven con velocidade constante, non? Por exemplo, se ti vas nun tren ou nun bus a velocidade constante, vas a ver as mesmas forzas, as mesmas cousas que ve unha persoa que este detida no chan fora. Non? O sea, non, as forzas non vamos chegarás a un acordo perfecto sobre iso. As leis da física son iguais para eses dous observadores, non? Un observador, o sistema de referencia que falamos en física non é máis que un punto de vista, son puntos de vista de observadores, non? Bueno, pois o punto de vista é que vai nun bus a velocidade constante sempre, insisto, en línea recta, e quen está fora ven as mesmas cousas, non? Se o bus acelera, xa non ves as mesmas cousas, se o bus frena, tampouco, o sea, sabedes que aparecen aí unhas forzas raras, non? Cando frenas, vaste para adiante, non? Cando o bus frena, cando o bus acelera, vaste para atrás, cando dá unha curva, vaste hacia fora, o sea, aparecen unhas forzas raras, non? Unhas forzas ficticias, extrañas, non? E entón aí non vale. Pois a restringida, a relatividade restringida está restringida a estes sistemas que decía antes ao principio. Ou están en repouso uns respecto aos outros, ou se moven con velocidade constante. Esos son un sistema. Entón, a relatividade restringida a ese sistema. Entón, que fai Einstein, e iso sí que é unha señalidade en 1915, pois generalizar o que era a relatividade restringida, que é algo que estaba no ambiente e que se non fora Einstein, a mellor alguén chegaría seguramente a conclusións. Había que ser moi valiente, realmente decir estas cosas son así e cambia así. Podía facer unha persoa que estaba fora do mundo académico, como Einstein, que estaba a levar unha oficina de patentes, non? Pero bueno, pero se podería pensar en que alguén chegaría máis tarde máis cedo, pero de 1915 é toda unha epopeya persoal, porque é coller eso e xeralizalo. Ainda que tamén había xente que estaba sobre a pista, o sea, falase de que Einstein iba ás carreiras un pouco con Hilbert, un matemático que unha vez que entraron xa na faena de tal, non, estaban os dous pola mesma liña, non, camiño de... Pero o que fai Einstein entón, en 1915, que a relatividade xeral? Bueno, pois plantexa basicamente que a lei da física non é que sean iguales para todos os que teñen ese punto de vista, digamos, que se moven con velocidade constante uns respecto aos outros. Non quero usar a palabreja, chaman inerciais, pero bueno, que olvidade vos da palabreja. Non, entendí, non, a lei da física son iguais para todos os observadores. Anda igual que se movan como se movan, se están acelerando ou non están acelerando, fagan o que fagan. Asa gravedade ou non asa gravedade, cousa que na outra non podía haber gravedade, porque a gravedade é unha aceleración. Era unha aceleración, era unha aceleración, non? En ese sentido. Entón, Einstein generaliza, non? Pero generalizar significa complicar moito as cousas, non? Como vimos ver, podemos ver agora. E ese é o primer principio, generaliza. E un segundo principio que é o principio de equivalencia, non? Que se chama, non? Que basicamente, se eu topo unha imaxe aquí, la vou pasar, porque creo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras e, desde logo, das miñas, tal como vocalizo moitas veces, aseguro vos que estou seguro que vai funcionar mellor. Vamos a ver. Compartir. A ver se podo poñela. Compartir. Isto vai aí.
Si en canto nos hai aquí xa che avisamos. Ten que aparecernos a nós Sí, na pantalla ahí e aí está. vai. Vale. Está aí, ¿verdad? Sí, agora xa Sí, sai na pantalla, xa se pode moi ver. ben. Mira, vamos a ver. A relatividade xeral e o principio de equivalencia. Que observou Einstein, basicamente, con este principio? E isto observou non moi pouco despois xa de facer a relatividade restringida. No 1907 creo que xa había sospeitas, el xa, máis ou menos, parece ser que sabía por onde podía ir. O problema Mira, despois era a matemática. de feito preguntan por aquí que se eses outros dos que falabas antes que xa andaban preto ou andaban sobre a idea, se fixeron algún traballo destacable. Sí, bueno, Hilbert era un matemático de moita zona, non? Uh-huh. Quen estudie computación, por poñer un exemplo, ou física ou matemática, tal, os espacios de Hilbert pois, son absolutamente coñecibles, non recoñecibles, non? O sea, tiña moitos traballos feitos, non? Pero, bueno, sei que tamén andaba na pista esta de generalizar a que era a relatividade restringida que Einstein propuxera, non? Entón, o segundo principio que moldea ese outro que vos decía é este, non? Da equivalencia. Entón, Einstein decatouse de que daba igual estar nun ascensor detido, se ti deixas unha bola nun ascensor detido, cai, non? Unhas chaves ou un objeto calquera, cai, evidentemente, non? É mesmo eso que estar nunha nave espacial fora de toda a gravitación, de todo sitio, acelerando a nave espacial. Se acelera, é como o bus cando acelera, claro, te vas hacia atrás, Claro. Non? Pois a nave espacial, cando acelera hacia arriba, como te dice aí o apartado D, non? O dibuixo D, pois A a cousa gravidade, cae tamén. claro. Vai, non? Exactamente igual que cando vas no bus e acelera, non? E os outros dos tamén son equivalentes. Si ti caes no ascensor, si tes o ascensor está a mala suerte, facemos experimentos destos en clase, despois vos conto como se fan, como se facen unha cosa así, pero se o ascensor rompe a corda, racha a corda e cae o ascensor, a bola non cae, quedaría aí. E iso se pode comprobar, O sea, estás en inercia, estás en unha situación, a bola quedaría exactamente igual. E é equivalente a estar nunha nave espacial fora de toda a gravedade. Dito de outra forma, Einstein decía que chegaba á conclusión de que as aceleracións e a gravitación eran o mesmo. Newton xa atopara unha idea desto, porque Newton, cando sabedes que Newton no século XVI, XVII, plantexa as tres leis do movimento e plantexa unha cousa que se chama masa, non? Un concepto que é a masa, non? Dos corpos. A masa dos corpos mide a inercia, non? Un elefante ten moita máis inercia algún rato, quere decir que se ti impulsas a un elefante a un rato ca mesma forza, o elefante non o moves e ao rato o mandas un pouco máis longe, non? Bueno, pois a masa era eso, non? Masa inercial. Pero había outra cousa que fixo Newton que era a lei da gravitación. E aí tamén metía unha masa, a masa gravitatoria. E, curiosamente, coincidían a masa dun corpo, a masa gravitatoria e a masa inercial coincidían. Pero era simplemente unha coincidencia. Newton Einstein o que fai é decir, non, iso non é a coincidencia, é que inercia e gravitación son o mesmo. Claro. Entón, establece esa equiparación entre a aceleración en xeral, as aceleracións inerciais, como, por exemplo, a nave espacial que mostro aquí no D, no dibuixo D, ou a gravitación, o ascensor no dibuixo A, non? E xa digo, isto se pode comprobar perfectamente. Nós na clase que facíamos? Collíamos unha botella de auga, chea de auga, subíamos ao piso máis alto do instituto, deixala caer, e mentras cae, non cae a auga, non? O sea, faz un furado na botella, e se a botella está quieta, sale a auga polo furado, non? É típico, non? Chorro. Sin embargo, se deixa caer a botella, mentras cae, non vai caer a auga, non? Da botella. Porque, efectivamente, está en esa situación, o apartado B que vedes aí no ascensor, ¿no? Básicamente, ¿no? E se pode comprobar tamén, se tes un ascensor, colles unha báscula de baño, poste enriba dela no ascensor e marca o teu peso. Pero se lle das o botón de baixar, mentras o ascensor baixa, verás que non marca o peso. Vai marcar menos. Marca menos. Isto temos que compartirlo con dietistas realistas. Non estás Pero usuarios. apreciarás esa diferencia de medida, ¿no? Esa é a idea, básicamente. Bueno, pues este principio, que en principio parece moi intuitivo e todo isto provocou a gran revolución da relatividade xeral. Claro, o increíble disto é que era algo que, tal e como explicas, realmente nas leis de Newton estaba como aí á vista de todo o mundo. Sí, o das masas estaba. Por que de narices hai dúas masas para un corpo, non? A gravitacional e a inercial. Pero, claro, non se podía, non había ferramentas para explicarlo, non? Tuvo que ser, pois Einstein atreveuse a decir, non? A gravitación é un tipo de aceleración, a aceleración é un tipo de gravitación, se queres verlo así, non? Pero realmente, aínda rematou a faena, porque, claro, Newton decía, a gravitación, vale, a Sol atrae a Terra, pero tampouco explicaba por qué
O sea, explicou como. Newton puxo unha fórmula. Todo o mundo seguro que sufriu estudiar esa lei de gravitación universal, F igual a G por M, non sei que tal. Pero, sin embargo, por qué? Como sabe a Terra que o Sol está aí para ser atraída? Ou a Lua, como sabe que está a Terra aquí para ser atraída? Claro, Einstein o que fixo foi meter aí espacios curvos. E esa é unha cosa que tamén tiña que ver moito ca época, non? O sea, unhas novas matemáticas, deixando as matemáticas, os espacios euclidianos, os espacios planos, non? Meteu xeometrías non euclidianas, non? Xeometrías curvas, non? Que teñen outros comportamentos, non? E entón, basicamente, aí chegou a idea de que a gravitación é unha deformación do espacio-tempo. É como se o espacio-tempo fora unha cama elástica, non? E cando está a Terra aí, a Terra abomba ese espacio-tempo, non? O curva. E entón, claro, a Lúa non é que saiba, non é que... Pero ve, hai aí un bucho, non? Entón, está dando voltas como un balón de baloncesto está no aro dunha canasta antes de caer ou de salir fora definitivamente, non? Está aí atrapado, non? Entón Einstein explicou tamén a gravitación, o sea, non matemáticamente, que tamén a mellorou despois, as ecuacións matemáticas melloran tamén, matizan, non? A ecuación de Newton, pero explicou o porqué, a cualidade da gravitación, unha deformación do espacio-tempo. O sea, foron moitas cousas, non? Realmente de unha beleza increíble, non? Como chegou Einstein á idea desas curvas? Bueno, pois tamén ten unha idea bonita. Se vedes o dibuixo o A, non? Os corpos caen hacia baixo, non? No ascensor, estou falando, non? Está unha persoa no ascensor, deixa caer unhas chaves ou unha bola e cae, claro. Claro, pero un diría, dis que A e D son equivalentes, é o mesmo. Ti non sabes se estás nun ascensor parado ou se estás nunha nave espacial que está acelerando fora de todo tal. Sí o podes saber. Por qué? Porque se o ascensor fora tremendamente ancho, de kilómetros, estou falando de moitos kilómetros de ancho, e deixáramos caer cousas nos extremos do ascensor, veríamos que non caen en paralelo, porque as cousas caen apuntando hacia o centro da Terra. Entón, se xuntarían, as trayectorias irían hacia o centro. Entón, aí hai unha curva natural, non? De algún xeito. Entón, aí é onde se decata de que hai que meter espacios curvos, o sea, porque senón o efecto solo é local, o sea, é un sitio moi concreto, non? Pero se que entendes un pouco, sacanta de que aí hai curva. Non? E entón, aí meteu, pois claro, había toda unha efervescencia sobre as xeometrías non euclidianas, non? E Einstein aproveitou, claro. El e o seu amigo matemático Grossman, que foi quen o axudou en este caso. Sí, agora que mencionas o de Grossman, ¿no? E a colaboración tamén con Einstein, antes comentabas que, bueno, ao redor do tema do annus mirabilis de Einstein, ¿no? Dun ano pues, particularmente prolífico, con moitos traballos de moitas series diferentes, que había outra persoa, ¿no? Que estaba traballando no mesmo eido, que neste caso era a que era compañera nese momento de Einstein, que era Mileva Maric. Hai xente, e sobre todo persoas que se dedican a recuperar a contribución das mulleres na ciencia, ¿no? Que falan da posible contribución tamén de Mileva á teoría da relatividade ou aos traballos en xeral nese annus mirabilis de Einstein, ¿no? Porque unha vez se separan, sí que é verdade que a carreira de Einstein, el evidentemente sigue facendo grandes contribucións, pero como que parece que é esa asociación con Mileva, ¿no? a que produce un pouco este boom de traballos espectaculares en tan pouco tempo. Non sei que opinas da posible contribución de Maric á teoría da relatividade. Pois opino eso, que é posible. Que ocurre? É moi difícil en estos casos perfilar, non? Separar exactamente cal é a contribución concreta, non? Pero, sin duda, eu estou convencido que a houbo. Quero dicir, 1903 a 1905 viven os dous en ese pisiño que, por certo, é visitable e recomendo a quen vaya a verna na Crancase, é unha rúa estupenda e unha visión estupenda. Ali teñen o Museo de Einstein e teñen a casa de Einstein, a Einstein House, que realmente merecen a pena as dúas. Bueno, pois ali, efectivamente, vivindo os dous xuntos. Ela é unha promesa das matemáticas e da física. El, traballando en estos temas, non iban a falar do temas. O sea, non iba a haber contribucións aí, non iba a haber aportacións achegas entre os dous. Eso é moi pouco creíble, non? Por outra banda, sí que se sabe que ela foi quen fixe un curso con Philipp Lenard sobre efecto fotoeléctrico en Heidelberg antes de 1905, non? En 1890 e tantos fixe un curso con
con Philipp Lenard, que foi quen descubriu o efecto fotoeléctrico de alguna forma. E foi ela quen o levou ali. O sea, Einstein despois, efectivamente, foi polo que lle deron o Nobel, pero aí quen achegou ese traballo hai sospeitas de que máis que evidente de que foi ela quen levou o tema a parella. Logo, cando se divorcian en 1919, pactan que si lle dan un Nobel que sería para ela, quere decir, a cuantía. E 2 anos despois, non podían saber no 19 que lle iban a dar no 21, efectivamente así se fai. Eso implica certo recoñecemento de autoría, pero claro, é moi difícil perfilarlo, non? O sea, decir, exactamente foi aquí a lá, non? Nos anos 80 saíron unhas cartas, parece ser, nas que se fala, nas que el fala de o noso traballo, non? Referíndose a fala en plural, non? Que podría referirse efectivamente a Mileva, non? O certo é que no artigo sobre a electrodinámica dos corpos en movimento, o artigo este de xuño de 1905, non? Cando saca o primeiro artigo da relatividade, solamente yo agradece a un amigo dele, un enxeñeiro, que é Michel Bessot. É o único agradecemento que aparece en ese artigo, non? Pero eu creo que é impensable que non houbera aí aporte de unha persoa, xa digo, que era brillante en matemáticas e en física, non? E que vivía con esa persoa día a día, non? É o problema de sempre, non? O efecto Matilda este que chama, non? De traballo oculto das mulleres irmáns que traballaron o Herschel, estou pensando Catherine Herschel con Herschel famoso e bueno, Jocelyn Bell e moitas veces, algunhas veces pode salir a luz en concreto que traballo fixeron, como Jocelyn Bell, non? Estuvo aí en Coruña un pouco, por certo, dando unha conferencia fantástica, e que, claro, é todo un icono, non? Deste recoñecemento a posteriori, non? O sea, despois de descubrir os púlsares, anos despois danlle o premio Nobel ao director de tesis dela, que sabíamos que sabía que fora ela, pero a ela ninguna mención siquera, non? O sea, entón, esos casos sí, pero outros casos, cando é este caso parella, irmán con irmán, é máis difícil delimitar, non? Pero que hai, eu creo que en sí mismo socialmente o que hai que reivindicar é que esa posibilidade está aí. Claro. Que logo delimitemos o que tal, pois a mellor non podremos nunca delimitar exactamente se non tuver unha boa... Claro, o problema é que xa non hai unha asignatura, nin hai unha posibilidade de que la reivindique o seu traballo. Supiño que no caso, por exemplo, dos Curie, non? Aí o que se dá é que tanto unha persoa como Marie Curie, ¿no? Coas ideas moi claras sobre o seu propio papel autorial, nese caso, e un home, pues, posiblemente moi adiantado do seu tempo, como Pierre Curie, que é capaz de deixar atrás o seu propio ego e darlle a súa muller o recoñecemento que merece, ¿no? E decir, no, eu non recibo o Nobel, senón vai ela, ¿no? Claro. Pero supoño que eso sería excepción para a época, non para nada a norma. Claro, esos son casos excepcionais, non? O xenro Frédéric Joliot, non? Que estaba casado con Irene Curie, tamén son Nobel, non? Tamén levaron Nobel. Sí. E claro, Frédéric Joliot, o sea, puxose el o de Curie, o apelido Curie, Frédéric Joliot Curie, para que non se perdera esa... Pero claro, son casos moi excepcionais, xente moi concienciada, non? Eran élites concienciadas, pero, bueno, en el caso de Einstein, evidentemente, non se deu esa situación, non temos ninguna referencia concreta de ese traballo, non? Temos sospeitas porque hai evidencia que parecen apuntar a iso, non? E, sobre todo, a lógica te di que se as persoas viven xuntas e as dous se dedican ás mesmas cuestións que non falaran e que unha delas trouxera de fora ese traballo que non tivera nada que ver, non sei, non? Antes expliquei este comentario outra vez porque hai un tema aí tamén con este Nobel, no? Que parece como que Einstein lle regala a Mileva que en certo modo é un recoñecemento autorial, no? Pero aí tamén había outra cuestión que eu tamén me gusta comentar porque entronca un pouco co meu campo, tamén me parece un final moi triste para unha carreira que era brillante, que era prometedora, no? Que o fillo que tiñan en común Einstein e Marik tiña unha enfermedade mental grave. Hai un momento no que ela deixa apartada a súa carreira para cuidar deste fillo, que non se pode valer por si mesmo, ¿no? E creo, non teño moi claro este dato, pero creo que un dos problemas era que ela tamén solicitaba a Einstein que se fixera cargo económicamente, e creo que o tema do Nobel en parte tamén iba por aí, non era compensar a ela económicamente de algún xeito polo cuidado exclusivo deste fillo e non sei ata que punto Einstein sería consciente tamén de que este sacrificio non era só un sacrificio persoal, sino que era un sacrificio profesional increíble tamén, non? Pero creo que un pouco esa compensación económica non iba só pola autoría
conxunta, no, da teoría, senón tamén por ese sacrificio personal que estaba facendo Marek. Sí, sin dúbida. O sea, ela, de feito, tuvo que abandonar. O sea, estaba a 3 meses de doctorarse cando, efectivamente, quedou preñada e deixou todo para dedicarse aos seus fillos. E, evidentemente, eso xa en sí, se adiantou sí, moito. Non? E en 1905 ela non tiña o título todavía, por iso a mellor non podía firmar ou non consideraron oportuno firmar. Hoxe en día non é un requisito, non? Ainda que probablemente nas publicacións de prestixio te piden efectivamente referencias, pero se un dá referencia, a mellor, non sei, estou meténdome un campo que descoñezo se existira a posibilidade, pero de logo naquela época, se non tiña título, probablemente non podría firmar. Pero, insisto, eso vai máis alá da posibilidade de participar ou non, que estou convencido, non? Claro, que foi posible. Sí, mira, Ramón, podes falarnos, agora que estamos co último que dixeras dos exemplos sobre a relatividade xeral, podes falarnos sobre estas evidencias experimentais que podemos atopar ao longo do tempo sobre a relatividade xeral? Sí, hai moitas evidencias. O sea, hai solamente a cuántica ao mellor ten máis, digamos, máis evidencias que a relatividade, non? Vamos a ver, compartir. A primeira, a máis inmediata, foi a que supuxo un boom no seu momento, que foi o eclipse de Sol de maio do 1919, non? Teño aí agora posta a imaxe, non sei se sale. Sí, agora sí. ¿No? Bueno, pues en 1919, previamente se pensou, Einstein decía que, según a relatividade xeral, que a luz é desviada pola masa, non? Polos corpos de moita masa, non? Por exemplo, o Sol non é que sea un corpo especialmente masivo, pero, bueno, é o máis cerca que temos por aquí, non? Entón, segundo isto, a luz que ven das estrelas, pois, a pasarse cerca do Sol, pois, vese desviada, non? Entón, por exemplo, aquí temos unha estrela na posición real da estrela e ven o rayo de luz e cando chega ao Sol, cúrvase, non? É atraída, non? A luz cúrvase un pouquiño e chega hasta nós. Entón, nós, cando a vemos, imaginámola, a estrela que emite esa luz, seguindo a línea recta aquí. O sea, hai un cambio de posición, non sei se se ve. Temos a posición real da estrela e onde a vemos nós en ese momento. Claro, ten que haber un eclipse porque senón nunca veríamos estrelas detrás do Sol, claro, non? O sea, non é por outra razón, non? Pero realmente é un efecto de curvatura que o Sol fai sobre a luz que ven das estrelas, non? Efectivamente, en 1919 organizáronse dúas expedicións, unha a Guinea, ao Golfo de Guinea, e outra a Brasil. No Golfo de Guinea, cando foi a eclipse, estaba cuberto, non houbo sorte, pero no de Brasil sí, e obtuveron varios datos de desviacións, e se asustaban moi ben ao predito pola teoría. Desarrollamos a teoría matemáticamente e calcula cal debe ser a desviación en función da distancia que pasen os rayos de luz desa estrela do Sol, e efectivamente coincidía bastante ben. Non perfecto, pero, bueno, logo novas eclipses permitiron afinar moito máis, non? Pero, claro, eso foi un boom periodístico, saliu en todos os medios de comunicación e iso foi unha das cousas que fixo que Einstein pois teña hoxe en día a zona que ten. Eso e outras moitas razóns, non? Que se despois queredes falamos do tema, non? Pero, basicamente, este triunfo da predicción do eclipse, non? Da desviación da luz de estrelas polo Sol, pois foi un dos factores, non? Outro fenómeno é, por exemplo, o tema de os buratos negros, non? Cando Einstein plantexa o tema en 1915 da relatividade xeral, pouco despois, en 1916, unha persoa, Schwarzschild, un alemán, estaba no frente ruso, por certo, era un militar que estaba ali, entre nos descansos parece que estaba facendo os cálculos, pois, aplicando as ecuacións de Einstein, chega a idea de que un corpo esférico masivo pois pode acabar en forma de burato negro, non? E, efectivamente, furado negro, e hoxe por hoxe temos hasta fotos do entorno do furado negro, non? Saliu, creo que foi agora en 1919, non? Sí. A primeira fotografía dun burato negro, sí, efectivamente. O telescopio de Horizonte de Sucesos, non? Que é unha entidade compartida por varios telescopios do planeta, non?
Por exemplo, temos as desviacións do movimento de Mercurio. Mercurio, imaginadvos unha elipse, non? Mercurio dando voltas alrededor do Sol, non? Bueno, todos os planetas en forma elíptica dando voltas alrededor do Sol, como decía Kepler, pero Mercurio, donde máis se nota porque vai máis rápido, pois resulta que esa elipse non é fixa, sino que vai bailando, non? Oscila, non? De alguna forma, non? E a relatividade xeral predecía perfectamente canto debería variar esa oscilación, non? De alguna forma, foi un dos éxitos tamén. Que sei, a desplazamento cara ao vermello, o sea, nos espectros de luz, cando recibimos a luz dos corpos, con un prisma podemos obter líneas, como xogando con un bolígrafo destes transparentes cando nos dá o sol, non? Que xogamos a típico, creamos unha especie de arcoíris, non? Ou cando chove, o arcoíris, non? Bueno, pois se poden obter da luz dos astros, se poden obter espectros, e esos espectros vemos que se desplazan ao vermello, non? En determinadas situacións, non? Cando a gravedade é moi forte. O sea, bueno, pois eso ten que ver unha predicción tamén da relatividade xeral, que a gravedade influye, porque afecta ao tempo, a gravedade ralentiza o tempo, non? De feito, nun furado negro, pois o tempo deixa de moverse, digamos, non? No interior, incluso dos furados negros, se invirte o papel de entre tempo e espacio, non? O sea, o que facía xoga un fora nas ecuacións, fai de espacio e outro fai de tempo, cando entra no furado negro nas ecuacións, na de Schwarzschild, estou falando, cambia, non? O tempo pasa a ser unha cousa e o espacio pasa a ser a outra, non? O sea, esas cousas están todas relacionadas e son experiencias que están aí. Por exemplo, as ondas gravitacionais, que esas ondas, ¿no? Grandes catástrofes cando chocan dous furados negros ou dous estrelas de neutróns, pois Einstein, na relatividade xeral, predecía esas ondas gravitacionais, que é o propio espacio-tempo, o propio tecido espacio-temporal o que vibra, non? O sea, non son ondas que se movan no espacio-tempo, sino que é o propio espacio-tempo o que vibra, e se transmite. De feito, foi, non recordo, ahora mesmo non Premio recordo. Nobel, non estaba buscando, hai pouco. Sí, foi premio Nobel e eu estaba pensando que se coincidira exactamente no aniversario, nos 100 anos, a detección de LIGO. Creo que cando anunciaran foi en 2015, non? Que coincidiu, foi esa cousa bonita de 100 anos despois da relatividade xeral de Einstein, aparece a primeira onda gravitacional. Bueno, xa se detectara antes, pero o anuncio foi... Sí, mira, premio Nobel 2017 para Nobel de Física para Rainer Weiss, Kip Thorne e Barry Barish por o seu papel na detección das ondas gravitacionais. Efectivamente. Que Kip Thorne, entre outros, foi un dos asesores da película Interstellar, se non me equivoco, non? Que falaba un pouco sobre isto, horizonte de sucesos e buratos negros e demais. Pois hai varias, non, Ramón? É dicir, hai un montón de evidencias. Sí, podíamos seguir, pero seguir claro. Con moitas, o sea, hai moitas evidencias, moitas. Sí. Hai unha moi bonita que é o efecto Lense-Terring, que os corpos en rotación, xa non falo de movimento, non, traslación, sino de rotación, non? Os corpos moi masivos en rotación, pois resulta que arrastran o espacio-tempo, enrollan como se fora mel, non? Como se tiveras mel e unha culler e a xiraras, non? A culler, entón o mel todo vese arrastrado, non? E se detectou así como moi débil en algún satélite da Terra, que están xirando alrededor da Terra, debido á rotación da Terra, se notou nas órbitas dese satélite que había ese efecto, non? E agora se acaba de descubrir, pois, relacionado en sistemas binarios, non? Unha estrela de neutróns e unha enana branca xirando alrededor, pois, o efecto moitísimo máis forte, non? Ese efecto Lense-Terring, ese efecto mel, non? O sea, o efecto de arrastre, non? Do espacio-tempo, non? E aí, xa digo, podíamos seguir con outros efectos secundarios máis técnicos, non? Pero que, bueno, que están aí e día a día se comproba a relatividade de forma clavada, non hai... O sea que se hai alguén por aí que a queira refutar é bastante complicado, non? Porque hai pouco fíxose famoso de feito un meme dunha tarotista española moi coñecida que decía que, en modo meme evidentemente, pero que decía que estaba intentando refutar a teoría da relatividade de Einstein, que non era doado, pero que o iba a conseguir. Bueno, en modo meme o meme, porque la estaba en serio, que o grave. Claro, bueno, sí. Non sabemos ata que punto da personaxe, pero sí. Sí, no, o que sí pode pasar é que se absorba, non? Que sexa absorbida, non? Que eso sí que pasa moitas veces ao longo da historia, non? O sea, no libro falo tamén do modelo da vaca esférica, que se queredes tamén despois ampliamos un poquinho o tema.
a ciencia funciona por modelos, non? E un modelo, a mellor, novo engulle ao anterior, o sea, o contén, non? O sea, pode haber novas teorías, novas que conteñan a relatividade xeral como un casos dentro delas, non? Pero tanto como desligala, o sea, cuestionar a súa veracidade parece complicado. Pero, bueno, en ciencia xogamos a eso, a cuestionar as veracidades das teorías, non? Claro. Bueno, como decías ao principio, non? Ao final é unha cuestión de escalas tamén. Nisto pode pasar o mesmo. Sí. De feito, estamos tendo ese problema cas prototeorías que hai agora de vanguardia, non? Que de alguna forma pues, intentan eso, suplir a relatividade, suplir a mecánica cuántica, non? Unilas as dúas. E, claro, por qué? Porque estamos entrando en escalas donde xa non é posible a convivencia destas dúas por separado, non? O sea, hasta ahora usábamos a relatividade para a cosmoloxía e funciona de maravilla, usábamos a cuántica que eu coincido con Einstein, aí sí que coincido totalmente que non é unha teoría, eu non a vexo como teoría completa. Einstein, o problema que había que non había como teoría completa. Non dixen antes que o efecto fotoeléctrico polo que lle deron o Nobel foi un dos pilares da cuántica, pero ele sempre rexeitou a cuántica como teoría completa, non? Que debía haber algo máis, non? Detrás, non? Efectivamente, é moi precisa, todos os principios da cuántica funcionan perfectamente, pero non explica, como si explica a relatividade xeral, cousas, non? A gravitación, esa explicación que dá a relatividade xeral da gravitación, a cuántica non é nada de nada. Vale, te dice si hai un principio de incerteza, hai dualidade de onda-partícula, sí, vale, pero son por decreto, o sea, vale, hai unha dualidade por decreto, hai un principio de incerteza por decreto. E por qué, non? Entón, eso que observan, porque hai evidencia, pero realmente non se sabe. Hai evidencia e se pon a prova e funciona sempre. E calquera física que me este oindo dirá, pero que di, si está comprobadísima. E non digo que non este comprobadísima, está moi comprobada. As leis da mecánica cuántica funcionan perfectamente. Pero digo que botase de menos esa beleza, esa teoría que explica o porqué de todas esas cousas, non? O sea, simplemente un conxunto de... Non exactamente mito, pero, bueno, esta idea como de que Einstein como que non cría na cuántica, non? Como que estaba en contra da mecánica cuántica per se. No, o tema este de Deus non xoga os dados, non? Sí. Pero non é tanto que non crera nela como que consideraba que estaba incompleta. O sea, que consideraba que había, no, como que había que buscar unha hipótese explicativa e non simplemente describir que é o que estaba pasando. Forma parte do mito, non? O sea, como que Einstein tiña problemas de matemáticas, non? Problemas nas matemáticas. Claro, sí, que era mal alumno. Comparado con quen, non? Como para non telos, e necesitaba axuda, claro, porque a matemática sin pensar que a unha persoa pois poden superar, pues, estamos falando de cálculo tensorial tremendo. Eu cada vez que me poño, o sea, cando me puxen que a gravedade cuántica hai uns anos a mirar tal, comprei un libro da facultade de universidade, vamos, que por cierto recomendo, de un Rodolfo Gambini e Jorge Pulling, e claro, levou meses simplemente poñerme ao día para intentar entender que decían, non sei, non para comparar depois tal. Quero dicir, bueno, eu non son nada, non? Pero Einstein estaba inventando, o sea, necesitaba un matemáticas fortes, o sea, eso non significa que Einstein tuviera problemas con matemáticas, entre comillas, ¿no? O sea, di aquí tamén que das notas, non? De que sacaba malas notas. Di que naquela época puntuaban sobre 6 e por eso tiña tantos 4 e 5, non? O de que sí, é certo que suspendeu o examen de ingreso, non? Ingreso, ao primeiro intento da facultade, non? Pero, bueno, Einstein era unha persoa crítica, unha persoa diversente, e probablemente en ese momento os seus intereses iban por outro lado e tal, pero non é porque fora un alumno con problemas específicos dese tipo, non? Podía telos a mellor en linguas, que parece que desde que empezou a falar tarde, e, bueno, tiña seus tal, pero non creo que fora para suspender realmente. Probablemente, como pasa a moita xente cando suspende, que a veces non é por falta de capacidade, é por outras cuestións, non? Hai motivacións, ou falta de motivación. Claro, porque estes intereses van por outro lado, ás veces, non? Sin máis. Claro, o sea, probablemente non, pero de logo, os problemas das matemáticas con Einstein xa me gustaría telos, que tuviéramos todos esos problemas, non? Igual pasa con isto da cuántica, xa digo, igual que lle pasou a Einstein, lle pasaba a Schrödinger, o pai, o sea, foi quen fixo a ecuación base da cuántica, da teoría de campos, a ecuación de Schrödinger era un crítico coa teoría cuántica tamén, como se desenvolveu despois, o sea, e ocurrulle a moita outros científicos, non? Pero era porque non a veían completa, non? De alguna forma, non tanto porque mirara, non? Mira, falabas antes da ecuación
de E igual a M por C ao cadrado, e decías que esa icona pop, non, de Einstein ao lado da ecuación, tamén a foto esta famosa de Einstein coa lingua fora, e digamos que Einstein foi como o primeiro científico que se convertiu nunha icona pop. A súa imaxe e un pouco o seu traballo que a nivel popular pouca xente pode explicar ou incluso xa non falemos de entender nin comprender, non? Porque tes que ter unha serie de coñecementos previos un pouco importantes, que era o que estabas comentando ti ao principio. Pero digamos que no libro falas que tamén na súa época xa Einstein, o propio Einstein, o seu traballo influiu a autores como poden ser James Joyce, T.S. Eliot, Stravinsky, Picasso ou Salvador Dalí, que eran pois a vanguarda da época dos contemporáneos de Einstein a nivel artístico, cultural, e que tamén, bueno, nos nosos días, pois, seguimos asociando, pois, iso, a ecuación da masa e a enerxía, coas imaxes de Einstein e demais. Como puido suceder isto? Como se converte un científico, ademais, dende principios do século XX, nalgo tan importante ou nalgo tan culturalmente tan popular? Sí, bueno, non hai máis que mirar hoxe en día, pois, unha persoa que de repente dá, non sei como se chama, o pelotazo, como queiras, non? Que de repente sale, está en boca de todo o mundo, non? O sea, e resulta que é, o sea, é absolutamente viral, non? Un artista Sí. tal, non? Uh-huh. Son cosas tan sutís ás veces que non é fácil perfilarla, porque se superan, se eu dou aquí o secreto, mañán temos 50 candidatos a ser famosos por algunha razón desas, non? Pero probablemente fora un conxunto de cousas, non? Pois probablemente xa digo, o éxito da predicción do eclipse de sol, que saliu en todos os medios, Europa e América, polo menos, publicado, que as prediccións de Einstein sobre a desviación da luz, tal, o Nobel do ano 21, a propia imaxe de Einstein, que comentabas ti, salindo en bicicleta, ca lingua fora, os pelos que levaba, sí. As viaxes que facía con baños de, cando veu aquí no 23 a Cataluña, vai a CNT, dá unha charla na CNT, sindicatos, máis alá de medios académicos que reciben, a xente o recibe popularmente sin entender nada da relatividade, pero é unha estrella de rock, en este caso unha estrella de relatividade, non? Recordo, tamén teño recollido traballos de 1925 vai a Uruguai, pois exactamente igual, o sea, e quen di eso di, o sea, teño esas dúas porque son as miñas coordenadas, Galicia e Uruguai, pero seguro que podría estenderlo a moitos máis. Entón, hai toda unha serie de cousas, pero máis de feito, nalgúna desas viaxes, creo que fora que Ciencia, que en sacara algunha vez algunha reportaxe na que propio Einstein fala sobre a posta de sol na ría de Vigo, o sea, non sei se chegou a baixar a Vigo ou simplemente fixo ali unha pequena escala, pero creo que era que Ciencia, non sei se buscamos agora a nova, pero penso que era no portal que Ciencia que saía unhas referencias de Einstein cara ao solpor na ría de Vigo, a vista de Cíes e algo así. Pues pero non sei se vou buscar, non sei se unha nova, pero a ver, vou buscar a de Ciencia, a ver se me aparece. Se buscas Einstein Vigo, que Ciencia, algo ten que saír, porque eu recordo que hai uns anos. Espera, vou no compartir, vale? Pero se me permitides, máis alá deso... Sí, perdoa, Ramón, é que eu como estabas dicindo o de Montevideo... Moi ben, ademais me interesa, quero rápidamente saber esa conexión, non? Pero máis alá deso, estaba na época, non? Hablando con solpor nas Illas Cíes. Habrá ido polo solpor das Cíes. Ajá. É que non sei se foi que fixo escala no Porto de Vigo ou unha cousa así... Sí, o luns 9 de marzo do 25, un transatlántico está amarrado no Porto de Vigo. Un home contempla en cuberta o solpor das Illas Cíes. Escribe máis tarde no seu diario: riqueza de cores e posta de sol en Vigo, incomparable. Este home é o propio Albert Einstein. No 25? Claro, eu entendo que esa mesma viaxe que baixa, o sea, que vai cara a América Latina e volve... Foi, efectivamente, foi esa viaxe, sí. Efectivamente.
sería o Valdivia, non? O vapor Valdivia. Pois, que iba a dicir? Precisamente todas esas cousas personais de Einstein poden ter que ver, non? Pero tamén hai que ver que as vanguardias naquela época estaban xa por esta labor, non? O que Einstein fai cando escolle as geometrías non euclidianas, non? Cando falaba as non euclidianas, claro, na música están cas novas escalas cromáticas, o sea, Stravinsky está sacando a la consolación da primavera con unha escala octatónica, non? Que sei, James Joyce coincidiu con Einstein en tertulias en Zurich, viviron xuntos, a ver se explico, viviron en Suiza os dous e coincidiron en tertulias ali, se sabe, non? E saca Ulises en 1921. Os cubistas non é máis que perspectivas, o que vos decía antes, da perspectiva de distintos espacios, non? E tempo, non? Juan Gris xoga esa historia, outro cubista, as evidencias de Dalí, o sea, a influencia de Dalí, que vou contar, non? Xa, cuatro como a presencia da memoria, os reloxos blandos e todas estas cousas, non? Son máis que evidentes, non? Pero todo eso, de alguna forma, nas vanguardias estaba xa esa idea de apostar por certas diversidades, non? O sea, Einstein é un máis, o sea, apostando por unhas matemáticas, por unha xeometría distinta a euclidiana, de alguna forma estaba en sintonía, non? Si non influiu, estaba en sintonía con esas outras... Formaba parte desa vanguarda, el. Sin duda, non? Sí. Ben, así, un pouco para ir pechando xa, falabas antes das teorías de vanguarda, non? Supoño que te referirías, por exemplo, a cosas como a teoría de cordas, ¿no? Que se aparecen como unha cosa como así un pouco chaladura de la ciencia ya, ¿no? O sea, como sea unha cosa que non acabamos de... entón, así, un pouco para pechar o percorrido, gustaríanos tamén que nos expliques un pouco como engancha ou como predice, como a relatividade xeral funciona como inicio, como precursora de novas teorías como a gravidade cuántica ou a teoría de supercordas. Sí, bueno, todo nace... Se non entendo a teoría de cordas, a de supercordas xa non a entendo nin de broma. Claro. Bueno, non te creas. De cordas parece máis difícil de supercordas. De alguna forma, a relatividade xeral é o punto de partida de todo isto, non? Por qué? Porque Einstein o que fai para explicar a gravitación é xuntar o espacio e o tempo como unha realidade única, non? O espacio e o tempo son interdependentes xa, non? Xa non existe o espacio por un lado e o tempo por outro. Nós medímolos por separado. Usamos o tempo con reloxos e o espacio con metros. Pero realmente o que existe é o espacio-tempo en 4 dimensións. E te metes en 4 dimensións, non? O sea, que a cuarta dimensión explica a gravitación. Porque a gravitación é a formación do espacio-tempo. E 3 anos despois, bueno, en 1919, Kaluza, un físico, non sei se era lituano ou letón, ahora me meto en un aprieto, teño a mente en blanco, pero manda unha carta a Einstein comentando que, poñendo unha quinta dimensión, engadindo unha quinta dimensión, podía explicar o electromagnetismo todo. O sea, colles espacio, non? 3 dimensións, o tempo, cuarta dimensión, e unha quinta dimensión imaginaria, e con eso explicarían as dúas interaccións que en aquel momento eran básicas, a gravitación e o electromagnetismo. Entón, claro, Einstein xa se emociona, o sea, a tendencia da física sempre é a unificar cousas, non? Que con unha ecuación se pode explicar absolutamente todo o que hai no mundo mundial, non? Entón, claro, eso abre unhas portas enormes, non? E Kaluza. Pouco despois Klein, outro físico, en este caso alemán, pois lle dan certo a pinta esas 5 dimensións desa cuántica, non? Entón queda já todo como moito máis arropado. Claro, aparecen dúas novas interaccións básicas no mundo da física nuclear e iso tira atrás de todo isto, non? E de alguna forma hai unha etapa aí de abandono desas cousas, non? Pero se refortalece despois e alá polos anos 70 aparecen efectivamente na teoría da supersimetría, que, bueno, fala de cousas moi raras de cuántica, pois permite chegar a varios modelos de supergravidade. E usan esa idea. Metes dimensións para explicar forzas. Entón, chegan hasta 11 dimensións. Con 11 dimensións, o sea, 3 espaciais, as 3 que vemos, quero dicir, a temporal 4, e logo 7 dimensións máis, imaginarias, non tan imaginarias, que poden ser dimensións físicas ou non, eso é outra cousa, pero con 11 dimensións explicarían as 4 interaccións básicas que hai no que hoxe por hoxe a física recoñece como tales, non?
11 dimensións. E por ese mismo camiño vai as supercordas, só que engadindo esa idea de collen unha teoría bella de cordas que intentaba explicar a interacción nuclear forte e a fusionan ca supersimetría. E entón pensan que todas as cousas elementais realmente son como cordas que según a súa vibración pues, crean unha partícula ou outra. Non? Según a vibración se é unha é un electrón, ou se é outra, pois é un quark, e se non, e cosas así. E entón por aí van os tiros. Pero realmente contempla toda a idea parte de que máis dimensións explican forzas. Entón, a idea esa, o punto de partida é esa, relatividade xeral. 4 dimensións explica a gravitación. 5 dimensións explica o electromagnetismo. Por certo, a rotación das partículas nesta quinta dimensión pode ser en un sentido ou en outro. E iso explicaría que a carga fose positiva ou negativa das partículas, por poñer un exemplo. ¿No? Bueno, que eso di todas as ecuacións. ¿No? E entón, eso sería un dos campos de batalla, digamos. Eu non me atrevo a chamarlle teorías porque, claro, na medida que non se podan contrastar con ninguna experiencia, porque se moven, eso sí que é un factor de escala enorme, se moven no mundo do moi, moi, moi pequeno, ¿no? Estamos falando de 10 elevado a menos 34 metros, o sea, 0,33 ceros e un 1, aí o espacio-tempo podría perder incluso a súa entidade, e podría haber átomos de espacio-tempo e toda esta historia, pois eso realmente digamos, prototeoría, ¿no? Porque teoría, bueno, son candidatas a teoría, ¿no? E outra que xurdiu tamén da mesma idea era gravedades cuánticas, ¿no? Gravedades cuánticas hai varios modelos, ¿no? Pero tamén a idea basicamente esa, coller a métrica de espacio-tempo de Einstein, da relatividade xeral, aplicar as ecuacións cuánticas a eso, e por aí vai o asunto, cuantificar a gravedade de alguna forma, ¿no? Por eso se llaman gravedades cuánticas. E compite con esa outra, ¿no? As dúas se intentan unir, o que decía, mecánica cuántica e relatividade xeral. ¿No? Pero realmente a idea base está nas dimensións. ¿No? O sea, ese ampliar de dimensións implica explicar forzas. ¿No? E por aí claro, o sea, tiñan 5 dimensións, chegaban e despois aparecen a forza nuclear débil e xa se desmonta o chiringuito. Entón, agora hai máis forzas, necesitamos máis dimensións. Isto parece Sísifo, ¿no? O sea, subes a pedra e volve a caer. O sea, que pasa aquí? ¿No? Sí. Claro. A min é que gústame moito este tema das forzas, non? E tal, o electromagnetismo, a gravidade, forza nuclear débil, porque cando escoito falar de forzas, non nun sentido así máis místico, hai unha forza, non sei que, eu sempre digo, forzas hai 4, non? Claro. Se descubres unha quinta forza, levas o Nobel. Sí, a forza mística esa de cando meten as eso. forzas, Sí. É para temblar, sí. Pois sí. Ben, Ramón, pois non sei se queres engadir algo máis. Nos un pouco pensábamos deixalo máis ou menos por aquí. Non, eu simplemente agradecervos a oportunidade de explicar cousas, vamos, eu encántame, debo botar de menos, non yo digades a ninguén, debo botar de menos a experiencia das aulas, que sempre me resultaron moi... Non lle digas a ninguén que sabes que están aí a voltas coa idea de xubilación, igual te reenganchan. Vale. En fin. Pero a verdade é que é un placer escoitarte. Fas sinxelísimas cosas super complicadas. Bueno, de eso se trata. O traballo, basicamente, non supoño que non o conseguiría en todos os casos, porque, claro, son temas áridos, pero, bueno, o esforzo da divulgación debe ser eso, o sea, facer un pouco máis asimilables cousas que realmente non o serían de outra forma, porque senón simplemente repetiría as fontes, non? Que sempre van a estar moito máis autorizadas, non? Pero se hai intermediarios, se xogamos intermediarios, é porque temos que facer ese esforzo de leválo a outro terreo, non? Sin perder a rigurosidade, claro, porque ese é o problema, non? Ese é o truco o truco é o difícil da divulgación, non? Sí, o truco é difícil. Mira, estánche dicindo por aquí que tes uns eses moi curriños que lembran ao Río da Prata. Bueno, a miña compañera di que o que teño é o I, que sempre digo patío e cosas así, pero máis darí non me quedan moitas máis cousas en canto a vocalización, non? Pois, nada. Un placer. Quedas convidado para sempre xa a Balea Vermella. Moitísimas grazas, Ramón. Sí, foi unha pasada este directo. Genial. Foi genial. E nada, pois non podemos máis que agradecercho e non che damos máis a lata. Nada, por favor, lata nada, xa digo, moi agradecido. Chao. Veña, boa noite, Ramón, moitas grazas. Abur.